Máis dun millón de robots están hoxe en funcionamento en todo o mundo, a maior parte deles do ámbito industrial e militar. Pero a robótica comeza tamén a ofrecer novas solucións para facer máis doada a vida das persoas. Na seguinte reportaxe afondamos nas principais liñas de investigación no eido da robótica e amosamos os proxectos que están desenvolvendo as universidades galegas. Descubriremos, por exemplo, robots que serven como vixiantes de seguridade, robots que poderían atender un museo ou un hotel e avións non tripulados que se van a empregar no rescate de náufragos. A nivel asiático, os japoneses, os coreanos siguen traballando nos humanoides intentando conseguir robots cada vez máis pequenos, máis lixeiros, con máis autonomía, con máis capacidade, son capaces de subir escaleiras. Esa é unha línea moi importante. Na línea anglosajona, sobre todo en Estados Unidos, siguen apartando, siguen traballando no tema, sobre todo en aplicacións militares e algo industrial. En Europa o que tratamos é máis de esa robótica personal, intentamos encontrar, digamos, un pequeno oco nese mercado, que intentar conseguir que os robots poidan servir de axuda ás persoas maiores, ás persoas dependentes. Grazas ao xénero da ciencia ficción, entraron a formar parte do noso imaxinario colectivo. Pero máis alá das supercapacidades que lle atribúe o cinema, a robótica vai abrindo camiño con aplicacións prácticas na vida das persoas. La tendencia que se está llevando ahora es a introducir los robots en entornos donde puedan ser asistentes humanos. Actualmente en grados muy pequeños. En un futuro no muy lejano, yo creo que eso avanzará muchísimo. Hi, Frank. You have got to be kidding me. That thing is going to murder me in my sleep. Somebody's going to murder you in your sleep. Frank, you need a project. Un robot androide ocúpase de cuidar de Frank, un ancián que vive só e comeza a ter problemas para valerse por si mesmo. Aunque distorsionado polo humor, o argumento desta película estadounidense é un reflexo dun dos eidos con máis posibilidades dentro da robótica social, o da asistencia ás persoas maiores e dependentes. Por exemplo, pode ser utilizado por enfermos de Alzheimer ou enfermedades crónicas, o ayuda a inválidos para recordar a persoas maiores pois que ten que tomar unha medicina ou lembrarle unha situación, horas de comida, etc. Efectivamente, esos robots poden axudar as persoas maiores. De feito, hai exemplos onde se enseñan, se mostran esos robots levando bandexas, falando, recordando as persoas maiores a medicación que teñen que tomar. Se esa é a solución para axudar a persoa maior, non está tan claro. Son robots moi caros, ahora mesmo é imposible nin a medio plazo facelos a nivel masivo. Pero bueno, o coche, cando se fixo inicialmente, tamén era un produto de luxo e hoxe en día hai unha gran variedade porque é un produto que se comercializa a grandes masas. Un robot non é un aparato que tiene brazos e hace cosas. Un robot pode ser unha silla de ruedas que lleva a un paciente por un hospital. Un robot pode ser muchísimas cosas. De feito, a robótica de servicios, ao menos en entornos de investigación, está moito máis avanzada do que a xente ás veces pensa. Home, non temos a robótica da ciencia ficción. Rafael Sanz, Carlos Vázquez, Richard Duro e Roberto Iglesias son os responsables dos principais proxectos de investigación que se desenvolven no eido da robótica en Galicia. Comenzamos fai xa máis de 15 anos con diferentes proxectos, sempre utilizando os resultados anteriores. Estamos a traballar en un proxecto de vixilancia utilizando robots móviles, múltiples robots movéndose en un espacio de interior, e pode ser controlado por internet, pode ser movidos a unha habitación ou outra en función das señales que recibe o robot, alarmas ou control de monitorización por parte dun operador.
A idea é evitar que o operador teña que desplazarse no momento que recibe unha alarma. Directamente pode ser mandado un robot ou varios robots al punto onde ha saltado a alarma, ou el robot pode facer percorridos por unha nave, por un edificio, para ir a... con un sistema de visión pode o operador recibir información de uno ou de varios robots simultáneamente. Hola, me llamo Benicol. Encantado de conocerte. Que tengas un buen día. Velbot é o nome doutro dos prototipos desenvolvidos no grupo de robótica da Universidade de Vigo. Un robot pensado para prestar axuda no servizo de recepción dun hotel. Aquí temos un das nosas creacións, un prototipo para interacción con persoas que está diseñado para desempeñar funcións de un robot de recepción en hotéis. Entón, todos os robots que deseñamos parten do mesmo. Unha base... Encantado de conocerle. Bueno, vemos que está facendo unha demo aquí. Bueno, os servicios que presta son, sobre todo, de servicios de información. Está pensado para dar servicios de información, para orientar a xente dentro do propio hotel, pode acompañar a alguén a unha habitación, ou, dende o que é o software que se instala acompañando o robot pode interactuar co entorno, co cal pode cambiar, modificar o seu estado entre as plantas, pode coller os ascensores, pode ir a calquera das habitacións, entón pode, alguén desde un terminal nunha habitación, pode pedir prensa, snacks, bebidas, todo este tipo de cousas, e o robot podría chegarlles incluso. Neste laboratorio da Universidade de Santiago traballan nun proxecto de robot guía que poida prestarlles información e axuda aos visitantes dun museo. O que pretendemos é que calquera persona poda empregar o robot sen moitos coñecementos de robótica. Por iso deseñamos unha interface gráfica de realidade aumentada que se pode controlar con xestos de man. Se poñemos as mans nos recadros vermellos, aparecerán dúas pelotas, unha de cada cor, en cada man. Desta forma, o usuario pode saber que o robot está detectando a posición. Por exemplo, queremos enseñarlle a este robot como ir a un punto deste laboratorio. O robot comeza a seguirnos. Entón, unha vez que chegamos ao destino na ruta, podemos indicarlle que ese é o destino. E incluso podemos gravar mensaxes de voz durante a ruta, pois porque no medio da ruta pode haber puntos que nos interese comentar. Solo teria que poñerse diante do robot e indicarlle tamén mediante xestos, pois quero ver onde queda esta parte concreta dun museo ou de calquera lugar. E o robot inmediatamente, unha vez que reconoce esa acción, comeza a buscar o comezo da ruta ata que chega ao punto de interés do usuario. Nos pensamos que a robótica de servicios onde primeiro vai a triunfar é en institucións. Institucións que podan permitirse desembolsar unha certa cantidade de dinheiro para alquilar ou comprar este tipo de robots. E por último, pois entrarán tamén entornos domésticos. Por exemplo, o que decía antes de cámaras despregadas no entorno que detecten situacións que requiren a presencia do robot, eso perfectamente ten cabida nun entorno doméstico. Facer que un robot se xa cada vez máis lixeiro, cada vez máis versátil, cada vez máis potente a nivel de software, cada vez máis estable, é moi complicado, co cual hai un reto tecnolóxico, un reto científico moi importante. O militar é o eidolo que máis avances están producindo no campo da robótica. Un dos exemplos son os drones, avións autónomos non tripulados utilizados como avións espía ou en operacións de ataque. Os drones comezan tamén a aplicarse con fins civís. No Grupo Integrado de Enxeñería da Universidade da Coruña investigan para empregar estes pequenos avións na búsqueda de náufragos. Normalmente, pues, cando alguén se cae al agua de un barco tal, pues, lo buscas con helicópteros. É costoso, tienes un helicóptero, dos helicópteros, lleva tiempo.
En este caso, de lo que se trata es de coger múltiples, 20, 50 aviones, baratos, fáciles de operar, que los sueltas y autónomamente recorren una zona buscando a ese náufrago. Los aviones hablarían entre ellos también a través de radio, de forma que cuando uno empieza a detectar que se está cerca de un náufrago, llamaría a otros aviones para que se acercasen a esa zona y entre todos colaborar para explorar con mayor detalle una determinada zona. Pues si podemos hacer la búsqueda en un periodo de tiempo mucho más pequeño, dividiéndola entre un montón de aviones autónomos, pues a lo mejor tenemos suerte y llegamos antes de que la persona haya muerto. No grupo de enxeñería do campus de Ferrol traballan tamén en aplicacións de robótica industrial. Este robot deseñouse para a limpeza de cascos de buques, unha tarefa perigosa na que poden sustituir o traballo dos humanos. Esa tarea es muy, muy insalubre para los humanos, especialmente en lugares cerrados. Hace unos años, en colaboración con Navantia, con el astillero, vimos la posibilidad de sustituir a estos operadores humanos en parte de estas tareas por robots que pudieran hacerlo de manera autónoma. Y eso llevó al desarrollo de un robot que puede recorrer todo el casco de un barco y hacer la operación de gran hallado de una forma autónoma. A aparición no mercado do robot aspirador supuxo hai 10 anos o primeiro grande éxito da robótica no ámbito doméstico. O problema é que producir un robot ten uns custos moi elevados e iso supón aínda un freo para a aparición de novos avances nos fogares. El gran problema en ese robot non foi diseñar ou crear robot, eso ya hace 25 años que lo tienen hecho. Foi los 20 años que tuvieron que echar para ser capaces de fabricar ese robot a un precio que pudiera comprar una persona para su casa, ¿no? Entonces, es tecnología para el hogar, ya existe en eso y capacidades mucho mayores que el aspirador. El problema es un problema más de mercado y de introducción, de aceptación por parte de los usuarios de ese tipo de sistemas y de coste que permita que la gente común pues pueda ponerlos a funcionar en casa. Robots como os que nos pensamos, es decir, esa especie de robot doméstico que nos axuda a meter a loza no lavabaixelas, que nos axuda a ordenar a roupa, ou non sei, esa especie de robótica de ciencia ficción, todavía de ciencia ficción que a xente ten na mente, pois implica robots cun hardware costoso, cun sensores costosos, entón o custo vai ser un dos problemas, pero outro dos problemas vai ser o feito de que, sinceramente, as tarefas que van ter que resolver son tarefas moi complexas. Mentres non se reduzan os custos, a robótica tardará aínda en introducirse definitivamente na vida das persoas. As novidades máis impactantes virán de outros ámbitos, ás veces sen unha aplicación específica. Unha das últimas é este robot chamado Cheetah, desenvolvido por unha empresa estadounidense. Segundo dinos aos fabricantes, pode correr máis rápido dos humanos.